O Goberno de España comprométese coa renaturalización do río Lérez no seu tramo urbano. O Executivo fará un investimento de 25 millóns de euros para levar adiante prácticamente o 100% dos proxectos da estrategia Pontevedra Flúe. A renaturalización completa da Ribeira e do Paseo do Lérez por ambas marxes, entre a Ponte dos Tirantes e a autoestrada AP9, eliminando a configuración actual de Canle, con muros verticais que encaixan o río, por unha ribeira verde, con zonas de estar e pendente suave que permita chegar ata a auga ao longo da Rúa Rafael Areses, Xoán Manuel Pintos e o Paseo de Domingo Fontán. Trátase, sen dúbida, dun dos maiores investimentos públicos da historia de Pontevedra e, desde logo, do maior deste mandato. Tamén figura neste compromiso a mellora ecolóxica e paisaxística da parcela situada diante do Pabillón dos Deportes. Facendo compatible isto, por suposto, co seu uso actual como aparcadoiro disuasorio, pero mellorando radicalmente a súa estética e a súa ordenación. Un ámbito no que tamén se actuará en todos os terreos que Costas ten na contorna do pabillón. Segundo Puentes, o investimento do Estado destinarase tamén a outras demandas pontevedresas, a rehabilitación da parcela do antigo campo de fútbol de Ponte Sampaio e a recuperación integral da Xunqueira de Alba. Toda a Xunqueira de Alba, incluindo os terreos do Parque de Maquinaria e a imprenta provincial que está a liberar actualmente a Deputación Provincial de Pontevedra, a parcela que ocupa actualmente Costas no Paseo de Domingo Fontán, todos os terreos libres entre a Rúa Martín Codax e a canle de desembocadura da Xunqueira e, por suposto, toda a zona de humidal. E, en último lugar, falamos da recuperación da antiga parcela do campo de fútbol de Ponte Sampaio, case triplicando a actual superficie de praia e de zona verde que temos agora. Este acordo acadado co Ministerio para a Transición Ecolóxica, Secretaría de Estado de Medio Ambiente e a Dirección Xeral da Costa permitirá, segundo Puentes, adiantar en máis dunha década a data prevista de finalización das actuacións. Que o Goberno de España non só financiará estas actuacións con cargo aos seus fondos, senón que se encargará tamén dos complexos trámites de licitación, contratación e execución de cada unha das obras, tendo o Concello de Pontevedra únicamente que asumir a través da Concellería de Desenvolvemento Sostible a redacción dos proxectos respectivos e nin siquiera todos, xa que no caso da Xunqueira de Alba e de Ponte Sampaio será a Dirección Xeral da Costa a que se encargue tamén da redacción dos seus proxectos, o que supón que estas dúas actuacións terán un coste cero, ningún coste, para o Concello de Pontevedra. Iván Puentes fixo este anuncio dende Bruxelas, aínda que o acordo co Ministerio é o resultado de máis dun ano e medio de conversas. As reunións de traballo mantidas estes días permitiron corroborar que os proxectos presentados son financiables con fondos Next Generation, un dos requisitos do Goberno Central para asumir este compromiso.